Ben, é unha satisfacción para mí aquí en Nebra, neste local veciñal, para homenaxear os que pagaron coa vida a súa oposición á injustiza de 1916, cando se cumpre o primeiro centenario dos sucesos de Cans, centenario que coincide, ademais, o centenario das Irmandades da Pala, a Asociación para a Defensa da Lingua Galega, que terá un papel importante no resurgir da cultura galega. E os que sufriron a injustiza en Nebra en 1916 eran campesiños, falantes galegos, minusvalorados tamén por iso, porque a lingua galega sobreviviu grazas aos campesiños e mariñeiros galegos, os verdadeiros garantes da tradición. Non é a primeira vez que se escribe a historia dos acontecementos de Nebra, pois, como todos saben, un fillo de Porto do Son, emigrado en América, Xerardo Díaz Fernández, publicou en 1988 o libro Nebra, Historia dunha Infante. Agora, Manuel Mariño del Río completa o círculo aportando novos datos e a interpretación aos sucesos de 1916, co libro que hoxe se presenta. Os tráxicos sucesos en Cans, Nebra, 1916, 100 anos na lembranza. Se o Concello de Porto do Son tivese a figura de cronista oficial, sen dúbida ninguna, tería que selo Mariño del Río, porque ele é o que leva estudando a nosa historia e tradicións dende hai moitos anos. Poucas cousas das que afectan ao son escaparon a súa atenta mirada. Petróglifos, contrarías, a carpintería de Ribeira, os transportes marítimos e tantas outras cousas da nosa historia. Con el, acompáñanos hoxe na mesa Xerardo Agrafoxo, narrador e historiador que dende a outra pioneira prehistoria e arqueoloxía do Barbanza leva estudado as nosas raíces, a historia de Noia dende as orixes aos nosos días, pero tamén acontecementos históricos de Lousame e Porto do Son, con especial atención á Guerra Civil e as súas consecuencias na nosa terra. Pasan xa de 20 os volumes que leva publicados e ninguén mellor que el para acompañar neste acto a Mariño del Río. Está tamén connosco Ángela Franco, líder do BNG de Porto do Son, concelleira e deputada provincial, institución na que se encarga das competencias de benestar e igualdade, entre outras. Hoxe está na súa casa para apoiar tamén unha causa xusta, a reivindicación da loita e da memoria duns homes e mulleres que defenderon os seus dereitos fronte ao poder arbitrario. En nome propio e en nome da Asociación Cultural Barbantia, gracias a eles e a todas e todos vos por acompañarnos neste acto. Deixo-vos con Xerardo Agrafoxo.